E despois de moito tempo de deixar a Canles, volvemos a YouTube. Ola, somos os históricos 8.0. E aínda que en YouTube chamámonos Históricos Moche. E imos presentarvos aos novos integrantes de quinto. Candela, Nuno, Héctor, Ollane. Iván, E agora aos máis vellos, aos de sexto. Icía, Lola, Carolina, Óscar, Iria, Noa, María. Alex, Andrés, Estrela. Chamámonos así xa que levamos 8 xeracións seguidas. Somos os máis maiores do colexio. este é o noso primeiro vídeo do curso. Aínda que prometeremos subir moitos máis. O contido que subiremos na nosa canle será contido educativo no que vamos traballando na clase. A parte da nosa canle, tamén temos unha radio enfocada, no que pouco a pouco iremos vos subindo algúns podcasts e entrevistas. Pero acordádevos de que iso non se sube á canle, senón que se sube ao blog do cole, chamado Blog do CEIP San Ramón. E aquí remata o noso vídeo. Esperamos que vos gustase. E non vos esquezades de deixar a vosa like e suscribirse. Adeus! I got my head out the sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it.